Vou titular este vídeo Anagnórese da saudade. Porque o primeiro que quero é chiscarlle o ollo a María Victoria Moreno coa súa anagnórese da terceira orixe. É un vídeo longo, eu sei que van ver poucas persoas, e sei que é difícil de entender, sei que eu teño seguidoras e seguidores que sí que poden seguir estes fíos, e a verdade queda un vídeo longo porque eu creo que isto todo que acabo de dicir, se me sentase ou escribise, tería moitos matices que darlle. E quizáis debía facelo. Pero a quen lle importa o que di unha random de pacotilla? Vou titular este vídeo Anagnórese da saudade. Porque o primeiro que quero é chiscarlle o ollo a María Victoria Moreno coa súa anagnórese da terceira orixe, que eu lín, que é un libro maravilloso, que tamén, desde outra maneira, fálanos da saudade, fálanos do tempo fondo. Ese coche que viaxa na terceira marcha permite a Nicolau conectar coa saudade. Ese diálogo con esa conductora. Tamén falaría diso, mas teño que relelo. Teño por aí, teño que buscalo e relelo, porque me acaba de vir agora a mañá á cabeza. Ao mesmo tempo, é a anagnórese dunha personaxe que son eu, que a través do tempo fondo, da saudade, descubre unha verdade íntima sobre si mesma. Sí que é así. A miña experiencia, tentando encaixar despois do ano 2018 no mundo, atopando o mundo tan ruidoso e acelerado, e a amizade tan acelerada, tan volátil, tan inxel, baixei a marcha e conectei ca miña saudade. E non o funo entendendo ao longo destes anos, especialmente de 2022 aquí. E descubrín, sobre todo, que eu son galega, como diría Torres Queiruja, e aspiro a ser universal sen negarme, como galega. Como persoa tamén, aspiro a ser universal sen negarme. Ramón Piñeiro. Aspiro a ser intelectual sen deixar de sentir. Porque o intelectual sempre tende a universalizar. Pero eu son un individuo e teño esa miña identidade persoal, ese meu ser, que ten que convivir cos outros sen deixar de ser. Como a galega en comunidade tamén. Por iso anagnórese da saudade. E por iso o quero compartir, sen telo nin perfilado, porque me encanta o pensamento vivo. Todo isto nace cando eu comezo a pensar, a xente está demente, dunha afirmación que tamén nace da carraxe, da decepción, da miña propia dor ao sentirme desprezada, traizoada por persoas que eu quería ben. E eu digo, estas persoas están dementes, vivo nun mundo de dementes. E mesmo recuperei por aí cousas que tiña sobre neurociencia. A incapacidade de pensar. Incluso fixen vídeos onde digo, a xente deixa de pensar. E é como a quen deixa de facer exercicio. Logo non poden pensar. Pero no último ano chega Ramón Piñeiro coa idea de que hai que sentir. Mentras,
todo este fenómeno do evitativo tamén me chama a atención na rede, porque eu vou vendo que me relaciono con homes que responden a ese patrón. E digo, Dios mío, a todos de pequenos, pero que pais tiñan estes homes. O absurdo de falar de que tanta xente ten unha ferida de infancia que non pode superar, non? Que non pode trascender, que diría Ramón Piñeiro. Neste proceso, o primeiro autor que recupero é Erich Fromm, porque me gusta moito, aparte que é... mestura as dúas cousas que a min me gustan, non? A psicoloxía e a filosofía. E, ademais, como bastante sinxelo de ler, comparado coa filosofía que eu teño lido. E aí entra a liberdade, o querer ser libre, o amor como algo que nos permite ser tribo, que nos permite ser comunidade. E todo iso dentro de min, unha persoa que ademais fun bastante activa no tema do galeguismo. E sempre se me xunta, que o dixo eu, non? E vexo unha sociedade que responde ao global, esa socialización neoliberal, non me conecta con esa miña maneira de chegar á parroquia e falar cos vellos, cas vellas, e que haxa, a veciñanza. E a idea do evitativo, a idea de que a persoa consigue non sentir, pareceme terrible. E o adestramento para que non sintamos, volvo traer a neurociencia. Se ti adestras a túa mente para non atender aos sinais neurobiolóxicos do teu corpo, si que, ao final, estás un pouco querendo ser demente. E as demencias, ou as falsas demencias, que tamén as atopamos, por exemplo, na depresión. A persoa con depresión non consigue, por exemplo, proxectarse a futuro. Erich Fromm, a necrofilia. A persoa, en certo modo, e na poesía, na lírica, podemos atopar, está morta en vida. Está morta porque non consigue vivir hoxe proxectándose ao futuro. A persoa evitativa tampouco consigue proxectarse a futuro. Por iso eu digo, é necrofílica esa persoa. Quere conxelar isto hoxe. E a ti adestrante para que te conxeles. A persoa evitativa, por exemplo, non podes dicirlle que imos facer o ano que ven, porque ten medo ao compromiso. Mas eu digo, ten medo a vivir. E ten a incapacidade de vivir, ten mesmo o prazer do vínculo morto. Aquí entraría as definicións de tempo que fai Ramón Piñeiro. O tempo humano, o tempo fondo. Non é isto xa pasou, isto vai pasar, senón que é a vivencia. Aquí tamén nos encaixa Spinoza. Nós podemos vivir a alegría, por exemplo, da viaxe que imos facer o ano que ven. Podémola vivir hoxe, ou decir que a imos facer. E iso, por exemplo, levaríanos a coidar o vínculo. No vínculo xa hai cousas do futuro que se viven hoxe. Creo que se entende. E iso é saudade. Iso mesmo corresponde ao fenómeno de ser saudosa. Vivir o tempo fondo. Na anagnórese da terceira orixe. E María Vitoria Moreno, teño que relelo, porque me veo xa a cabeza. E cando fala ese coche que vai na terceira marcha, que pasa hoxe? Hoxe, a sociedade xa non nos permite ir na terceira marcha. Todo é tan apurado, todo é... A mesma persoa evitativa é apurada, non se proxecta a futuro,
pero consume o vínculo dunha forma apurada no presente. Porque apurada é mesmo cando non pode proxectarse a futuro contigo. Está o apurando hoxe por medo a que acabe, por exemplo. E por medo a que acabe non o deixa vivir. E a persoa está morta e ti adestraste para vivir aí. E todo se volve mecánico. A necrofilia de Eric Fromm falaríanos disto, do amor polo mecánico. E aquí chega hoxe a psicoloxía e diche que facerse, sí. Si fai así, ti fai tal, e non te proxetes a futuro. Estánche dicindo non sintas o tempo. Así como a filosofía da saudade de Ramón Piñeiro nos diría. Estánche dicindo non sintas o tempo. E se non sintes o tempo, non podes conectar co teu ser ontolóxico, con esa soidade porque a experiencia de ser humana vives en soidade, só a vives ti. Logo non estás vivindo. Non estás vivindo humanamente. É aí, non? A miña revelación, a miña anagnórese. Tamén é darme conta que eses desprezos, esas exclusións, ese dano que me fixeron amigos e homes, ten que ver, ou aparece en min unha gana de vivir. Cando eu dixo, cando estaba tan mal, con moitos síntomas de depresión, podemos dicir eu tiña depresión, que isto como non se ve nunha análise, pois, eu tiña gana de vivir. Quizás eu non tiña depresión. Eu só tiña saudade, non da amiga, non do home, non do amigo, non de... Tiña saudade. Estaba nesa conexión auténtica co meu ser. Cunha soidade que se volvía rica, que Spinoza, que me daba realmente potencia vital. E daquela eu facía pequenas viaxes, saía ao monte, ia a bailar, e sí, había potencia creadora en min. E ao tempo había unha saudade que era unha conexión con ese tempo fondo moi potente. Por exemplo, e para min era moi dorido saber que esas persoas non podían estar máis na miña vida. E aquí, sí, o evitativo é tal. O meu corpo, como o de calquera, pedía adaptarme. A miña guía da razón, a saudade, pedíame proxetarme a futuro. Spinoza. Aceptar hoxe un mal ou un ben menor en favor dun ben futuro maior. Eu quedaba nesa saudade porque podía sentir, e aí tamén Byung-Chul Han, o espírito da esperanza, podía sentir que había no futuro un ben maior. Mesmo inconscientemente, eu sentía que guardar esa amabilidade e seguir nese tipo de socialización era estar morta. Renunciar á saudade. Todas as mensaxes hoxe expropianos a saudade. Non sintas, pasa a páxina, corre. Sí, un carpe diem absurdo. Porque o carpe diem o vive hoxe saudoso. Sí que proxecta a futuro ou anticipa. Anticipa o ben maior do futuro. Cando ves todo isto fenómeno, non? Do evitativo, ese hoxe, e tal como te explican que tes que hoxe facer para non perder a persoa, para que non fuxa ou para que volva, castelao.
Emana do pasado e albíscase no porvir. É serva do tempo. É moi serva do tempo. E albíscase no porvir, pero o que se albisca é a perda da persoa. Non se albisca, se conectamos a Castelao con Espinosa, o ben maior, polo que a min hoxe compénsame quedar neste vínculo, pois, aínda que a persoa teva uns días máis repugnante que a Dios, diarre Dios, que está ben repugnante, pero eu querolle hoxe. E aí hai vida, co seu positivo e co seu negativo, como ten que ser unha vida. Aí non se albisca no porvir. Vívese hoxe coa capacidade de ver a permanencia no futuro. A saudade, se a levamos un pouco a pobo, como a pobo, e cando eu fixen dialogar a Castelao con Gadamer, o horizonte, a tradición como un horizonte no que xa estamos inmersas, a participación activa hoxe é a propia tradición e iso vive. Non o albiscamos no porvir, pero que si, no tempo fondo, sabemos que é o que o fai vivir. Se vive hoxe, vai vivir. No vínculo funciona igual. Se hoxe está vivo, vai vivir. Non se albisca no porvir, pero sí que se proxecta. Proxecto meu. Ramón Piñeiro é un pouco difícil de entender, pero sí que nos explica a vivencia do tempo, que xa non é cronolóxico, senón que é humano. É algo máis metafísico, como eu vivo o tempo. Pois a construcción dun vínculo, volvemos a un vínculo pequeno de amor, hai unha vivencia do tempo. Se eu digo, pro ano que ven habemos facer, e podo dicir, porque xa teño unha idade, se chegamos aló. Se chegamos aló. E isto é moi saudoso, non? Dicir, se chegamos aló, e é aceptar a incerteza e aceptar a finitude. Mais eu hoxe, igual, saudosa, e vivo con ilusión e construo hoxe. E se chegamos aló, habémolo facer. É preciosísimo. Agora, mentras tomaba un café, por exemplo, anotei, non? Se ti adestras o teu cerebro para non sentir, e adestraste para non estar así en sintonía coa neurobioloxía túa, que che di, cuidado aquí, atopas un vacío existencial, atopas a falta de significado. Podes procesar datos, e ter conversas intelectuais, por exemplo. Ramón Piñeiro diríanos, iso tens que ter cuidado porque tende á universalización e ao xeral. E habería aquí o bloqueo creativo e existencial. Ti adestraste para non sentir. O evitativo xa sabemos que é así. Marcha, non sinte máis. Desconecta do tempo fondo, porque nin lle acorda que ti existes nin o que pasou contigo. Isto é tristísimo, porque desconecta da súa propia vivencia, xa non se desconecta de ti, porque ti podes estar viva. Pero esa persoa sí que é necrofílica, porque o que pasou contigo mata-o, consigue que iso non estea vivo en sí. Eu creo que se entende, dá un pouco de medo, por iso dixo eu, demencia. A persoa, de alguna forma, case nunha falsa demencia autoinducida. É ese bloqueo creativo, sí, sen ese sentir, sen sentilo, como diría Ramón Piñeiro, o teu pensamento complexo estancase, morre tamén. Daquela, non hai motivación, non hai intuición, e non se pode relacionar o que sabes, o intelectual, co que ti és. A persoa fragmentase, que tamén falaría Eric Fromm nese sentido. O que sinte ten unha fenda, non? Entre o que sinte e o que fai. Logo, hai unha fenda entre o sentir e o ser. E aquí, mente capitalista, hai o ter.
mesmo a persoa tiñate, para agora xa non te ten. Sí, é moi capitalista e logo reaparece. Un pouco co quero volver ter. Quero volver ter, porque o sinte así, pero que realmente, segundo eu, é todo, lle pasaría a persoa é quero volver ser aquel que eu era no pasado. Pero, olla, Castelao, emana do pasado. Porque a persoa, ao desconectar o sentir, non está saudosa hoxe, por exemplo, para dicir, pois mira, cajeina e non podo volver. Pero vou sentir eu quen son eu hoxe. Si, quen son eu hoxe con aquilo que pasou. Aquí a neurociencia tamén nos falaría da necesidade da nosa narrativa vital. A escritura terapéutica é isto. E poder conectar o que fun co que son e a partir de aí proxectarme. E proxectarme, segundo eu todo, desde o sentir o tempo, sentilo. E humanamente, non se é mañán ou hoxe, non é mana do pasado, non se albisca no porvir, sinto o hoxe. E poder vivir nesa eternidade. E tamén ti a nivel individual. Que para min, Filosofía da Saudade de Ramón Piñeiro, plantéxanos todo isto. Esa ontoloxía inclúe todo. Ramón Piñeiro tamén nos lo di, non? A arte, a historia, é dicir, o tempo, que si é tempo, tal como entendemos, todo, é o pensar, é o sentir, é todo máis. A neurociencia, que eu anotei aquí, a interocepción, a capacidade de nós entender o noso corpo, e a neurociencia, a ver, isto a filosofía xa o explicou, e a neurociencia demostra, non? Que iso de conectar co teu corpo e todo máis non é tan metafísico. Hai unha explicación neurocientífica aí. Daquela, no apego evitativo, que hoxe é case todo Dios. Sí, porque en maior ou menor medida a persoa activamente ignora os sinais do seu corpo. Activamente di, a neurociencia do evitativo tamén o di. A persoa pode como meter todo a un arquivo, pechar aí, é dicir, xa está, veña. É dicir, amputa a persoa a súa interocepción. E iso tamén conecta moi ben coa idea da necrofilia. A persoa mátase. E é feliz. Por iso é amor á morte. É feliz cando consigue, tamén nos explican os risos, isto xa o matei. E isto é algo que a principios do século XX Erich Fromm describía por observación. Mas a neurociencia tamén nos explica que isto pódese inducir. E daquela eu anoteino así. Por neuroplasticidade, e a conexión entre a corteza, o córtex prefrontal e a ínsula, rómpese, é incorrecta. Sí. A persoa deixa de saber que sinte. Di Ramón Piñeiro, tes que sentilo. Pero esta persoa deixa de saber que sinte. É como se o seu corpo manda sinais e a persoa non ten un traductor que lle di que é o que pasa. A persoa non sabe se che quere, se non che quere, se che ten medo, se está absolutamente desconectada de si mesma. Como vai conectar contigo? Saudade. Ou a autocomprensión para poder comprender. A conexión ca súa saudade para poder conectar ca túa. O
que Ramón Piñeiro diría compenetrarse é que haxa comunicación. Mas a persoa amputou a saudade e vive sen vivir. Momo, sí, cando o mestre ora explica esa gravísima enfermidade que chega a un punto na que xa non ten cura e di, chega un momento no que deixas de sentir e xa non podes sentir tristeza nin alegría, nin podes amar a ninguén. A persoa corta esta capacidade, non, de sentir. A persoa xa non pode amar, xa non pode estar contenta nin triste nin nada, non? É un home gris destes. E fuma o que está vivo. Fuma o tempo. É que é tan bonito conectalo con Momo. É tan triste tamén, non? A persoa volvese incapaz de tomar decisións vitais a longo prazo. Isto termina afectando a todo nas nosas vidas. E se entras aí, tamén te acabas convertindo nun home gris. E aí imos ver moito as endogamias dunha forma, porque non é tan dramático. Persoas parece que viven, pero non viven. Decisións a longo prazo e ter obxectivos. A persoa vive na inercia, na mecánica, algo que tamén a psicoloxía chamaría a apatía executiva. E na demencia hai esa apatía executiva. A persoa non é capaz de ter obxectivos. Ao principio dunha demencia pódese ver, por iso eu cando dixo tantos dementes, sería isto. Non poder planificar e proxectarte a futuro e anticipar, chámanlle irresponsabilidade afectiva. Pero é moito máis triste que iso. A persoa non pode predecir. Mira, non pode planificar contigo pro ano que ven. Mas tampouco pode predecir o efecto dos seus actos en ti e de volta en si mesmo. É ese home gris. É aí. E cando ti te adaptas, e ademais, hoxe os coach dinche adáptate, ti estáslle dando o teu tempo para que o fume. Nesas flores de horas, cada día, canto máis tempo botas onde a persoa colle as túas flores de horas, deixas secar e fumas. E cando obedeces a ese mandado e a todas esas cousas de como facer que non marche, como non sei que, non preguntes, non reclames, en realidade o que estás facendo é ti tamén deixar de conectar. Sí? E chega un punto no que a persoa, ti, se te adaptas a isto, non sabes pensar. Non sabes pensar con claridade fora do automático e fora desa escravitude do tempo. Ti tamén desconectarías da saudade de ti. De feito, mira como é, tens que estar atendendo aos sinais da outra persoa para decidir que faz ti, deixando de escoitarte ti. Unha vez máis, case inducindo esa falsa demencia e desconectándote da túa neurobioloxía, dos sinais do teu corpo, apagas tamén o traductor do teu corpo. Isto, que ocorre así no vínculo pequeno, se o miramos desde a saudade, como a pobo, aquí hai un chamado a saudade de cada quen, tamén para, como a pobo, Torres Queiruja, ser universais sen negarnos. Aquí tamén é a miña anagnórese da saudade, é que se eu podo ser soberana, universal,
estar no mundo e relacionarme con outras persoas sen negarme, sen desconectar da miña saudade, cando moitas persoas acadamos isto como a pobo, a saudade tamén nos permite ser universais sen negarnos. Por exemplo, dialogar, como eu aquí fago, facer dialogar a nosa filosofía, a nosa saudade, con outros autores, con outros tempos, sen negar que a nosa vivencia é particular. A nosa particularidade estaría aí, desde o vínculo ata como a pobo. E pareceme, cando eu digo recuperar o carácter filosófico da xeración nós, digo lembrar, por exemplo, que Risco, cando Pascois morre, di Galicia chorondo como un dos seus, porque el descobrenos a saudade. E cando nos descobre a saudade, descóbrenos un punto desde o que pensar filosóficamente como a pobo. Se xa estábamos as mentes un pouco colonizadas, sí, e volver á saudade e pensar como a pobo. E isto a min pareceme moi necesario. Cando as persoas hoxe tamén están aquí evitativas en Galicia, non están saudosas. Un pobo que ten aí esa filosofía, iso de base, que Ramón Piñeiro xa nos dixo, a potencia creadora do pobo, parte dunha forma de vivir, de estar no mundo, parte dunha ontoloxía e unha epistemoloxía que se explica ca saudade. Se rompemos con iso, tamén, como a pobo, volvémonos incapaces de defender a cultura, lingua e demais. Porque a cultura, o primeiro acto cultural, é como te relacionas cas outras persoas. E dai como te relacionas con todo, coa arte, coa tradición máis folclórica, e tamén coa tradición en canto a socialización, sí? Tamén sería aí. Pero sí que a saudade faría un chamado á responsabilidade individual e a sentir. Como diría Ramón Piñeiro, hai que sentilo. É iso que nos humaniza. Ben, é un vídeo longo, eu sei que van a ver poucas persoas, e sei que é difícil de entender, sei que eu teño seguidoras e seguidores que sí que poden seguir estes fíos, e a verdade queda un vídeo longo, porque eu creo que isto todo que acabo de dicir, se me sentase ou escribise, tería moitos matices que darlle. E quizáis debía facelo. Pero a quen lle importa o que di unha random de pacotilla?